da Iglesia, o sector do clero, no que foron os últimos anos do franquismo, no sentido de xogar un papel moi importante de colaboración cas forzas opositoras ao réximen e de participación, de involucrarse moi directamente cos movimentos sociales e ca contestación social. Non é só o caso de Moncho, aquí mesmo na comarca da Coruña, pois temos o caso de Gino, que era cura en Borrifáns, o caso de Gumersindo de Mesía, o caso de Leopoldo, frade Sobrado dos Monxes, e noutras partes do país, pois en Ferrol, en Vigo, nas zonas máis industrializadas, moitos curas que se involucraron en todo o que era o movimento obreiro, desde opcións ideolóxicas pois distintas, moitos deles nos casos que estaba antes vinculadas ao nacionalismo, pero se non era o nacionalismo, pois ao Partido Comunista ou demais, non? E que coincide ademais no tempo cun movimento similar que se estaba dando en América Latina en torno ao que era a teoloxía da liberación, non? Que tamén coincide hacia finales dos anos 60, principios dos 70, onde tuvo ademais moitos deses curas, incluso obispos e demais, tuveron un protagonismo importante tamén de defensa dos dereitos e da oposición ás políticas do imperialismo americano en todo Latinoamérica, mesmo formando parte dos exércitos guerrilleiros e demais. Non sei realmente o vínculo que había dos daqui cos da lá, se había unha relación, había algún tipo de intercambio de ideas, por o feito que no tempo coincidiron nesa maneira de concebir a implicación da religión do catolicismo, da Iglesia cristiana, porque non só había católicos, había tamén protestantes, en ese momento que partían da base de que a salvación cristiá tiña que ser unha salvación íntegra, tiña que comprender aspectos relacionados tamén cos aspectos económicos, sociales, políticos e ideolóxicos, e, polo tanto, que había que apostar porque a Iglesia estuvera moi vinculada a todo o que era o movimento, pois, a xente máis pobre, a xente máis explotada, e, xa digo, curiosamente coincide, tanto aquí como alá, un movimento desas características, non? Outra das reflexións ten que ver de como naceu aquí o nacionalismo galego, o carácter popular do mesmo, non? Moncho Valcárcel, a pesar de que procedía dunha familia acomodada aquí na Coruña, foi sempre unha persoa moi rebelde, moi contestataria. Mesmo foi expulsado no seu momento do seminario en Compostela, despois volveu, rematou ali, eixo se cura definitivamente, foi enviado aquí a Sésamo e foi o contacto precisamente co povo, con esas clases explotadas, o que levou a manter xa unha posición moi firme de defensa do que eran os dereitos e a millora da calidade de vida desa xente, fundamentalmente dos labregos, que eran un entorno no que se movía, non? Entón, a pesar de que era unha persoa que inicialmente estuvo vinculado incluso ao Partido Comunista, el terminou despois vinculándose claramente ao nacionalismo, militando na Asamblea Nacional Popular Galega, sendo concelleiro polo Bloque Nacional Popular Galego, é dicir, que tuvo un compromiso moi directo co nacionalismo. E foi moi conocido no seu momento tamén porque mantivo unha postura moi clara, moi firme, no que era a defensa dos labregos, tanto nas encrobas, como mesmo despois en Baldallo, nas enchousas, en varios sitios, non? A necesidade de respostar ante as políticas caciquís, ante as políticas mesmo promovidas polos monopolios enerxéticos no noso país e que atentaban claramente pois contra o dereito ao traballo e á terra dos nosos labregos e labregas, non? O nacionalismo, polo tanto, naquela época que tamén, en principio dos 70, estaba empezando a nacer o que é o nacionalismo moderno, o nacionalismo actual, como podedes ver, foi un nacionalismo que xurdiu moi vinculado aos movimentos sociales, é dicir, é un nacionalismo moi de base, moi popular. Aquí non houve poderes fácticos nin sectores do capital que promoveran o nacionalismo galego. O nacionalismo galego ten unha raíz profundamente popular, unha raíz que vinculou todo o que eran os movimentos de contestación social pois cunha problemática específica de Galiza,
que intentou facerlle ver á xente que era prioritario ter organizacións propias, que era prioritario tamén darse conta que moita da situación económica e social que vivía en Galiza, todo o que tiña que ver cos baixos salarios, co que tiña que ver cos altos índices de emigración, co que tiña que ver co que se conocía un estado de benestar moi pouco desenvolvido, escasos servicios públicos en moi malas condicións, unha situación de subdesenvolvemento, guardaba moita relación co papel que xogaba Galiza respecto do Estado e respecto da Europa. É dicir, o feito de non ter capacidade por decidir por nós mesmos, o feito de non ter institucións políticas propias plenamente soberanas para poder decidir sobre os nosos recursos, para poder controlar o noso aforro, para poder controlar as nosas materias primas, eso levaba consigo pois todos esos outros aspectos, non? É dicir, esa situación de subdesenvolvemento e esa situación de que, a pesar de ser un país altamente rico en materias primas, sin embargo, tiñamos os salarios máis baixos e a nosa xente estaba condenada permanentemente á emigración. Bueno, pois un pouco o que pretendeu o nacionalismo desde o inicio foi precisamente vincular unha cousa a outra, organizar ao pobo e facerlle ver que aquí había posibilidades de ter unhas condicións de vida dignas, e se non as tiñamos estaba moito marcado polo papel que xogaba Galiza dentro do Estado, non? E por último, unha terceira reflexión que ten que ver o por que nace o nacionalismo, por que nace o nacionalismo galego, non? É evidente que se hoxe Galiza é un suxeto político vivo, que os problemas de Galiza son coñecidos, que se os problemas das súas clases populares tamén forman parte das reivindicacións das organizacións políticas e sociais varias, ten moito que ver ca existencia do nacionalismo. É dicir, non é porque non existira antes do nacionalismo forzas políticas ou forzas sociais ou sindicais en Galiza, si existían, eran forzas políticas que obedecían as estrategias españolas, as estrategias estatais e, polo tanto, que non servían para dar alternativas a toda esta problemática. Mesmo feito de que no seu momento nacer o Partido Galeguista foi porque a xente que daquela tiña xa empezaba a ter conciencia nacionalista, dábase conta de que para que Galiza fose realmente un suxeto recoñecido política e institucionalmente dentro do Estado, necesitábase que houbera unha forza propia que o defendera. Se existe un estatuto de autonomía foi porque existiu un partido galeguista que o peleou. Se non, existirían estatutos de autonomía para Euskadi e para Cataluña, que era onde realmente había un nacionalismo importante que o reivindicaba, pero Galiza iba a quedar marxinada en todo ese proceso. Se no seu momento naceu a principios dos anos 70 o sindicalismo nacionalista, é porque o sindicalismo español non daba alternativas á clase traballadora galega vinculada a unha realidade que vivía, que era a existencia dun alto número de proletariado simbiótico, unhos salarios moi baixos, unha enorme precariedade, unha condena permanente a que moita da xente nova tuvera que marchar para a emigración. Eu recordo que mesmo cando salíamos á rúa reivindicando defensas de postos de traballo na nosa terra ou a defensa do uso de idioma nas asambleas, tachábasenos por parte do sindicalismo español de ser pequenos burgueses, de estar dividindo a clase obreira, bueno, cousas deste estilo. Pero igual, se vamos ao campo político, ao campo de defensa do idioma, aquí se defende o galego e se defende a cultura do país, é porque houve unhas forzas nacionalistas, ben a nivel político, ben no campo cultural, que puxeron no primeiro plano das súas reivindicacións. Se no seu momento, no momento da transición, realmente Galiza pasou a ter de novo protagonismo e se lle recoñeceu como nacionalidade histórica, é porque había un consello aquí de forzas políticas galegas, porque había unhas forzas políticas nacionalistas que o reivindicaban. Entón, eu creo que isto ven moi a conto no momento actual para que nos vexamos de que, insisto, se Galiza e as súas clases traballadoras e as súas reivindicacións e as reivindicacións dos seus dereitos siguen vivos é porque existiron forzas propias, porque existiu un nacionalismo que contribuiu a que eso fora así. Por lo tanto, eu non creo que a salida sexa facer experimentos que leven a diluir o nacionalismo
en opcións políticas ou en alternativas estatales que por si mesmas, pola súa propia configuración, pola súa propia estructura, son negadoras de principios que depois din defender, porque cando falan de que están dispostas pois a defender o dereito a decidir ou mesmo o dereito a autodeterminación, ademais, ese dereito a decidir, ese dereito a determinación non é posible efectivizalo, leválo á práctica, construir a soberanía, se non se fai a través de forzas políticas propias e da autoorganización do país. Por lo tanto, eles tiñan que empezar por deixar que nos autoorganizáramos e non vir aquí a implantarse e a trasladarnos, por lo tanto, a súa estrategia e a súa concepción española. Eu creo que a figura de Moncho, remato, eu creo que ten que ser un exemplo do que temos que seguir facendo o nacionalismo se queremos realmente ter credibilidade e ter implantación no noso povo, que é traballar no seo dese povo, defender realmente os seus problemas, estar moi próximos a eles. Tradicionalmente, as principales movilizacións que se fixeron neste país sempre viñeron da man do nacionalismo. Se hubo algunhas que se deron nos últimos tempos e que xa non é tan así, pois ten que levarnos á reflexión, que moito das loitas que están dando por parte dos gandeiros no tema do leite, ou mesmo no tema do cerco, aí veñense cada man xa adopcións sociais que non teñen que ver co nacionalismo, inda co nacionalismo tamén ten presencia e é sensible. E eu creo que realmente as alternativas que poden vir para esos sectores poden vir da man do nacionalismo e non das opcións españolas, pero tamén a experiencia demóstranos que o nacionalismo foi se introducindo na sociedade, foi reconocido socialmente e chegou a ter representación institucional en función precisamente dese traballo de base que se fixo. É dicir, o nacionalismo non se introduciu na sociedade a partir das institucións, chegou ás institucións a partir do traballo que fixo na sociedade. Por lo tanto, incluso respecto a como hoxe están a nacer determinadas opcións políticas, tamén nos demostra que o nacionalismo non o crearon os medios de comunicación. É dicir, hai hoxe alternativas políticas que nacen incluso dentro das opcións da esquerda, que non teñen experiencia de traballo social nin de base ninguna, que nacen na medida en que se promociona os seus líderes a través dos medios de comunicación. Por lo tanto, eso non é o camiño desde o meu punto de vista, da miña modesta visión de construir realmente un nacionalismo que lle sexa útil ao povo. Eu creo que a experiencia demóstranos que temos que crear a forza política e unha visión do nacionalismo desde a base e que a nosa función é fundamentalmente organizar o povo para que este nas millores condicións posibles para defender os seus intereses e para loitar por algo que é clave para o noso futuro, máxime nun momento de que se están a construir un modelo de sociedades profundamente antidemocráticas, donde cada vez, incluso aquelas institucións donde en teoría reside a soberanía do popular cada vez pintan menos, quen deciden por nós pois son institucións que funcionan totalmente ao marxen da cidadanía, como pode ser o Fondo Monetario Internacional, o Banco Central Europeo, a Comisión Europea. Eu creo que iso tennos que levar á reflexión de que aquí unha sociedade auténticamente democrática ao servicio do povo é aquela que ten tamén institucións próximas ao povo, institucións sobre as que o povo ten capacidade de decidir e, polo tanto, o tema da soberanía para nós é un aspecto fundamental. Teno moi clara a burguesía, teno moi clara a oligarquía española, por eso se pon tan nerviosa cando pois o nacionalismo catalán declara a independencia. Ademais, eles saben que aí está realmente o seu talón de Aquiles e, polo tanto, eu creo que iso é o que nos ten que motivar e temos que organizar o noso povo, traballar desde a base nesa perspectiva de conquistar a soberanía e iso vamos ter que conquistar nós, non nos vai ter que regalarnos. Por tanto, non había nada máis, moitas gracias e insisto felicitacións ao BNG por manter viva pois a figura e o que representou xente como Moncho Valcarce.